A innovación para impulso da competitividade na nosa comunidade foi o gran eixo do Networking Galicia 2020. A cita celebrada onte o serán na Cámara de Comercio de Vilagarcía serviu para dar a coñecer os distintos proxectos empresariais da comarca do Salnés e para informar das distintas liñas de axuda que lanza a Xunta neste exercicio. O acto acudiu o conselleiro de Industria, Francisco Conde, animou os empresarios a apostar pola innovación na procura da transversalidade entre os diferentes sectores productivos da comarca. Aquí, nesta comarca do Salnés, onde hai retos importantes, uns sectores productivos vinculados ao sector agroalimentario, ao sector turístico, tamén desde o punto de vista industrial e, polo tanto, dende a Xunta de Galicia o que estamos intentando é acompañar esas necesidades para que a través da digitalización e da innovación podamos responder conxuntamente entre a Administración e o tecido productivo a estes retos. O conselleiro defendeu a necesidade de construir escenarios que fomenten o emprendemento, sobre todo o xuvenil e o feminino. Tamén puxo en valor as partidas destinadas ao fomento da empregabilidade, en especial as axudas aos autónomos. Eso é unha prioridade para a constitución de novos autónomos, pero tamén para consolidar os autónomos que xa levan tempo traballando, que necesitan tamén mellorar a súa competitividade, que saben que no comercio electrónico hai un reto importante para poder manter a súa actividade no mercado. Conde tamén destacou o compromiso pola formación de Vilagarcía, reflectido en iniciativas como a súa participación no programa de obradoiros de emprego ou o desenvolvemento de plataformas como o Coworking do Salnés. O presidente da Cámara de Comercio aproveitou para reivindicar máis apoio para a formación específica para o tecido empresarial da comarca. A formación profesional, a formación que as empresas demandamos, ten pouco ou casi ningún apoio. Eso é o que estamos pedindo, é o que estamos intentando que todos nos conciencemos de que eso se necesita. No coloquio organizado para poñer o broche de ouro a esta edición do Networking tamén interviron o presidente da FECA, José Luis Vilanova, e o presidente de AGE Pontevedra, Jesús Rey Rodríguez.